que non iba a contestar se lle foi o son, foi unha pena. Eu vim en jadeante, vostede veu titubeante, porque non contestou, evidentemente, como membro do goberno, como secretario xeral do Partido Popular, non respetou o que lle preguntaba. Claro que lle puxen os casos, porque estou preguntando ao goberno, creo, e estou dirixindome ao goberno que sustentado pola maioría do Partido Popular. Pero mire, non se preocupe, eu non vou entrar no de "e tú máis". Eu estou a favor de tomar medidas eficientes contra a corrupción, veñan de onde veñan. Porque ademais estou convencido de que se non se toman medidas estruturais, calquer persona de calquer partido pode corromperse. Máis claro, imposible. Ahora ben, "e tú máis", ganamos nós, Ganamos nós. Porque acaso diputados, cuantitativamente, que non quero entrar aí, ganamos nós, señor Rueda. A diferencia é a mesma. Creo que nós non temos ningún imputado. Por lo tanto, aí ganaríamos nós e non quero entrar aí. Pero fáleme das medidas. O que pensa tomar? No caso concreto da señora Prado. A señora Prado vai seguir sendo portavoz do Partido Popular despois do que conhecemos? Vai dirigir a campaña das europeas? Vai a contratar na campaña das europeas? Vai vigilar a alguén que non infle as facturas? Vai a ser a señora Prado portavoz do Partido Popular? Esas son as medidas eficientes que pensamos. Silencio, por favor. Tranquilícese. A señora Prado ten moita sorte, a señora Prado, de que eu non sexa Paula Prado, senón sería moito peor, moito máis duro, moito máis insultante. Con nada tuvemos que aguantar moitas cousas desa señora. E que agora esa señora escóndese, evidentemente, detrás de que lle permite seguir sendo portavoz do Partido Popular. Nós creemos que debe ser cesada. E iso sería un aceno, un xesto moito máis importante, señor Rueda, que o Código Ético, sin quitarle ninguna importancia. O Código Ético chega tarde. O señor Feijó mentiu aquí. Dixo que calquer cargo do Partido Popular que tuvese causas abertas e medidas cautelares sería cesado. Dixo aquí unha resposta a Yolanda Díaz. Pois que pregunten nos concellos de Mazaricos e de Fisterra a ver se cumpriu a súa palabra. Unha vez máis, minte. Pero claro, para vostedes non hai responsabilidades políticas. O único que existe é a justicia. Para vostedes, como só hai que esperar a que fale a justicia, non existen responsabilidades políticas. E entón, así, é moi difícil. Gracias, señor Sánchez.